Abegondo, Sada e tamén da Coruña. Resultou determinante o coche que empregaban, ese vehículo de cor azul escura que os acompañaba en todos os asaltos. Axiña falamos en directo co propietario de varias estacións de servizo asaltadas por esta banda que, atentos, acaba de caer. Chove, chove, non para de... Ai, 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 ai. Para, Rocío, ti non chegou... Non, eu xa me puxen a capucha porque eu debaixo dese paraguas son moi supersticiosa e non me meto nun sitio que métete aquí un pouco a cubillo, que mira que está caendo. Non, eu guárdome así. Singing in the rain. Vamos a ver. Chove, chove, non para de chover. Sabedes a quen lle ven ben isto? Obviamente os paraugueiros. Fábrica de paraguas que están quedando atas en stock. Mirade se está chovendo. Sabedes que Galicia se está convertindo nun dos puntos do planeta onde máis está chovendo nos últimos tempos. E o paraguas di moita cousa de nós, Danos a personalidade. Damos a personalidade. Como é o teu? Transparente cookie. Eu teño múltiples personalidades porque teño paraugas de todos os tipos, Este é así medio transparente, pero teño os pequeños, teño os grandes. Mira que está caendo. Eso non aguanta. Métete aquí conmigo. Que me da mala sorte, que non me meto. Dime a directora que non me meto, que isto dame mala sorte. E despois non quero saber nada de meterme debaixo do paraguas. Mira pa aí, eu estou mollada, pero isto esvara por aí. Vamos a ver, múltiples personalidades, múltiples paraugas. Hai xente que os ten para resgardarse da choiva, hai outros que os teñen para presumir e hai outros que están co mismo paraguas durante 20 anos, sei que non o cambian. Oye, claro, os paragüeiros están a pleno rendemento. Falocho de min, mira, o de Hora Galega arrasa, porque pon Hora Galega, ten doble forro, porque é unha persoa moi práctica. E mirade para aquí. Que pare de chover, hágase la luz, porque vou cerrar o paraguas, Que pare de chover, porque mirade, unha vez que pare de chover, ti colles o teu paraguiñas, atención a esta técnica, E aí queda. E o meu non. E non te mollas. Mira por aí que isto plántase como unha palmeira. Se ha caído la palmera. Bueno, ya por aí que estamos nos cos paraguas, pero a xente anda co seu... Home, claro. Dirán os paraugas máis da nosa personalidade do que cremos? Se é así, dos reporteros do Hora Galego que ten que dicir é que somos moi transparentes. Vaya paraugas máis bonito.